Hoy vamos a hablar también de libros, de muchos, los de Xela Arias, luego les contamos por qué, pero también de un libro para niños, Maxia de Pedra, una historia, la verdad es que fantástica para los niños de más o menos 12 años. De hecho, la protagonista es una niña, Ángela, de 12 años, que de repente se ve metida en una historia de restos arqueológicos descubiertos en Roma, un gato de 3 colas con poderes mágicos, en fin. Nos lo va a contar Xavier Domínguez, es coautor de este libro, es ourensano y junto con Alba Devan acaba de publicar esta novela en Xerais. Hablaremos de literatura para niños. Lo que se habrá desde luego en los colegios será libros y no sabemos si los chavales de 12 años pues estarán leyendo una cosa preciosa que les traemos en esta mañana. Se llama Maxia de Pedra, de una novela juvenil a partir de 12 años, publicada por Xerais, escrita por Xavier Domínguez Pérez e Alba de Evan, autores de outros libros infantís. Hoxe está con nos Xavier. Xavier, que tal? Moi bo día. Moi bo día, Antía. Para contarnos esta historia de Ángela, esta nena de 12 anos que de repente vai estar metida dentro dunha historia de arqueoloxía, de maxia, cun gato de 3 colas. A ver, contanos un pouquiño que é esta Maxia de Pedra. Pois con este libro que transcorre na nosa Galicia actual e tamén na Galicia castrexa da época de romanización, pois trata sobre uns restos arqueolóxicos de orixe galega que aparecen unhas excavacións en Roma e viaxan a cara a Galicia para ser estudados na Universidade de Vigo, e Ángela, unha nena de 12 anos, atopa un gato de 3 colas e nada, con poderes máxicos, que é exactamente igual a un grabado que estaba no petróglifo en Roma. E entonces, pues nada, desaparece ese resto e toda a historia que está ao redor. Bueno, a verdade é que gato misterioso, polo tanto, non se sabe como puido chegar ata unha necrópole romana ou que interese hai detrás dese robo. Aquí temos maxia, temos intriga, isto é unha especie de thriller arqueolóxico infantil. Sí, mellor explicado imposible. Sí, unha especie de introducción á novela de misterio para cativos e cativas a partir de 12 anos. É que ademais é unha forma, este era o obxectivo que vos teñades tamén, de achegarnos a historias máis novos, non? Temos unha historia de misterio, de aventuras, co cual se fai pois moi entretida de ler, pero ao mesmo tempo coñecemos un pouquiño máis cousas da cultura castrexa e da pegada romana, non? Aquí en Galicia. Sí, por nosa profesión somos os dous, bueno, son mestre de primaria, a miña compañera é profe de secundaria, e intentamos, pois, nas nosas publicacións, nos nosos libros, meterlle un pouco tamén de chicha, de contido, e neste caso, pois, sí, está moi presente o tema medioambiental e a cultura castrexa e a romanización. Nos explica un pouco, pois, que había en Galicia, pois, fai 2000 anos e 3000, e, de feito, ao final do libro, de un par de cadernos de especie de esquema con ilustracións, sobre a época castrexa en Galicia e os petróglifos, explicando un pouco como vivían, de que se alimentaban, e explicando un pouco todo. É importante o feito de que a través dun libro, do xogo tamén evidentemente, se pode ensinar ás veces moito máis que simplemente cun libro de texto, non? Sí, é outra forma de chegar aos nenos que, bueno, pois a mellor o libro de texto pois já están máis habituados porque é a ferramenta básica ou da que se parte, pero bueno, canto máis estímulos teñan e por máis sitios que chegue a información, pois será mellor para eles. Vos, como dicíamos, tedes esa vocación docente tamén. Eu acabo de descubrir, teño que dicilo, a Naturizo, que un dos vosos fillos, este ourizo cacho que vive na Serra de San Mamede en Ourense, e que ten aquí un montón de amiguiños, isto é xa para nenos máis pequeniños, pero a verdade é que é unha cousa preciosa esta historia de Naturizo e as súas aventuras. Pois sí, é un ourizo cacho que vive na Serra de San Mamede, en pleno macizo central ourensán, e é unha colección, polo momento hai 8 títulos, e son para primeiros lectores, e todos os libros tamén veñen con seu caderno de actividades, e por o de agora temos 2 peluchiños, un do ourizo que é Naturizo, e a súa compañera que é Raposa América, que son os dos protagonistas da historia. É precioso, a verdade é que me encanta isto. Non sei se porque teño un neno pequeno, estaba pensando, teño que presentarlle Naturizo. Agora aproveitando o Día das Letras, o mellor convertidos en protagonistas na miña casa, Pois posiblemente, nos comentaba moita xente que polas redes e xente coñecida que unha vez que teñen o peluche, os monequiños,
que se pelexan por dormir con eles. Claro. Al final acaban comprando dous, un para cada irmán. Para cada neno. Non está mal. Bueno, os de 12 anos non temos que comprarles peluchiños, pero sí, a verdade é que animalos a leer deste xeito. O libro está editado Maxia de Pedra por Xerais. Teño que preguntarche, isto de traballar a 4 mans, como é? Pois ben, porque como o traballo en equipo, pois enriquece. Entón, onde non chega un, pois chega outro, e bueno, a nós parecenos é máis traballo, evidentemente, porque ao final tens que chegar a veces a un punto intermedio, pero, como te dicía, o que non aporta un, aporta outro. Entón, pues, nada, o noso proceso é sinxelo. Pómonos de acordo por onde vai a historia, e engadimos, bueno, organizamos un pouco así a grandes rasgos como vai ser o libro, e depois ponse un a escribir, depois ven outro, lee, corrixe e revisa, e depois ven outro e revisa o anterior. Entón, bueno, ao final, pois o libro ten máis traballo detrás que se escribira un só. Xa vexo, vamos, moito máis correxido e mirado non pode estar, non? Sí. Bueno, con Maxia de Pedra chegades agora as librerías, non sei se te deixa máis proxectos entre mans. Pois sí, temos tamén unha pequena editorial que se chama Antela Editorial, e polo de agora temos 4 libriños en marcha, e para este ano pues, tamén temos un par de publicacións, un con Triqueta Verde con editorial de Vigo, que é unha novela infantil, e bueno, aí tamén vai salir un novo de Naturizo, un pouco de todo. Bueno, xa vexo que non parades, non? Sí. Está ben, eso está ben. A verdade é que sí, hai que animar os máis pequenos a ler. É importante, pois, toda esa pequena biblioteca que les se van facendo tamén con protagonistas que lles van encantando, formando parte, pois, do seu día a día. Como Ángela, esta pequena de 12 anos, e a súa historia co gato, coa pedra, co petróglifo, en fin, toda esta historia tamén que nos vai transportar a Galicia castrexa e a época da romanización. Xavier, moitísimas gracias por estar con nós, unha aperta tamén para Alba, coautora deste libro, e nada, seguiremos pendentes das vosas novidades. Pois moitas gracias a vos. 12:38 minutos, seguimos en directo aquí en Radio Voz.